Pois a miña chegada a Santiago en principio, bueno, era con moita ilusión, evidentemente era toda unha experiencia nova, a primeira vez que estaba fora de casa, o estar nunha pequena residencia realmente familiar en que non estaba xente da miña xeración, sino un pouco máis bella, pois bueno, sentín así un pouco esa extrañeza, pero bueno, que de todas formas vivía na Rúa Nova, viña aquí a clases na Facultade de Historia, por lo tanto, bueno, era todo moi cerca. Bueno, eu cheguei á facultade, ingreso na facultade de Historia, 2 cursos comunes eran aquel entón, me matriculo no curso 68-69. Eu viña facendo un triple salto mortal de unha aldea perdida que non viña no mapa daquelas, non? Eu son da xeración que fixo preu, chamámoslle así, preuniversitario, que foi o gran movimento 68, anos 68, empeza o lío pois en marzo, creo que en marzo, febreiro-marzo. Santiago estaba precioso, estupendo, claro, porque viña de vivir con familia, claro, de Lugo, e, bueno, para mí foi eso, a liberdade, poder facer o que querías, vivir fora da casa, vivir nun piso, todas esas cousas, sí. Eu entrei na universidade no ano 84-85 e entrei nunha facultade moi en concreto, que era Dereito. Entonces era unha facultade donde o movemento, costaba crealo, por decirlo de alguna maneira. Había bastante movemento social, movemento tal, e bueno, tanto no que era os movemento estudiantil como no movemento feminista, para min foron anos moi importantes porque aprendín moito. Era un ambiente de cidade pequena, moi activa, unha cidade, digamos, de xente moi nova, comparado ao mundo do que eu viña, que era un mundo en ese sentido bastante máis pechado, ¿no? Culturalmente. Digamos que a miña única escapatoria daquel momento pois era a lectura, moita lectura, pero non tanto a vivencial, ¿no? Pois eu tiña 2 irmáns maiores que participaban moi activamente no movimento estudiantil en aquel entonces. En casa falábamos e elas, bueno, pois os peches e que non viñan dormir a casa e por que non viñan dormir a casa, as persecucións dos grises, as palizas, todo eso estaba en casa e formaba parte da nosa da miña toma de contacto con esa realidade. Confluímos xente de toda Galicia, porque antes non había tantas universidades ni tanta diversificación como agora. Entón, coincidimos con xente de todo tipo, non? E ademais, calquera convocatoria do que fose de estudiantes, fose de ecoloxía, fose de feminismo, sobre todo, pois rapidamente conectábamos, non? Xinda agora, pois, hai unha serie, digamos, de condicionantes determinados, pois que o mellor te explican que as mulleres vayan, en xeral, máis hacia un tipo de estudos que outras, ou pois imagínate en aquel nivel, en aquel momento, non? Non había tanto, que foi un pouco posterior, o fenómeno de vivir en pisos, que tamén deu liberdade en ese sentido, sino pois máis horarios a residencias e tal e de cual, que tamén facían que estiveran menos presentes en moitas cousas que podían ter outros horarios, non? Eu
tuve a sorte xa de coñecer pois o que che comentaba, non? As primeiras mulleres que saían de noite. Unha muller non saía de noite, ou dúas mulleres non saían de noite, como moito, pois un grupo. Entonces vale, pero nada máis. Donde, digamos que as manifestacións do sexismo e do machismo eran diarias. As mulleres non iban, unha muller sola non iba a tomar un café a unha cafetería, entendes? Se iba sola, non. Estamos falando dunha sociedade donde o militar aínda tiña moita importancia, donde, había moitas cousas que conquistar. O aborto era, o peso da igrexa era importante, donde había que romper con moitas cousas, non? Nos reuníamos habitualmente no Bar a Reixa. Ahora era unha taberna, entonces ahora é unha cousa un pouco distinta. En aquel entonces era unha taberna, dábamos un cante enorme, pero non nos importaba. Empecé a participar tamén en cafés, con grupos e tertulias e estas cousas que te van así enriquecendo para unha persona que ven despistada, lóxicamente, para todo iso. Pois de que sí podía ir a algo que en aquel momento era todo un acontecemento cultural e de todo tipo, como era o cineclub, non? O sea, era algo, era un espazo así de liberdade dentro dun orden, dentro do que podía ser a liberdade en aquel momento. Logo, pois, os sitios onde máis intercambiábamos eran nas propias facultades. Ben no bar, ben nas aulas, ben nos corredores, non? Digamos, porque aí era o lugar natural. As reunións eran nunha casa dunha amiga que non había ninguén abaixo, ni ninguén, era toda a casa, e entón ali pois, podíamos fazer ruido, podíamos tal, e eran bastante anárquicas, no sentido en que non había, non había disciplina, non nos gustaba a disciplina, para nada. Entón, era máis ben comentarios das lecturas que teñamos. Eu, sobre todo, o que recordo daquela época era o entusiasmo e aprender. Aprender, debater, estudar, ler, estudar. Mercábamos libros clandestinamente en un soportal da Rúa do Vilar, onde chamábamos o judío, pero non sei, o nome non o inventei eu, nin o inventamos nosotras, era o título que tiña, Eduardo o judío, ni siquiera vamos a Eduardo, era vamos ao judío, non podías mercar, non accedías a libros de poesía, que cousa máis inocua, non é que a poesía sea inocua, que non o é, pero non podías ler a Miguel Hernández, Antonio Machado, a Blas de Otero, a García Lorca. É unha cousa delirante, que hai xente que hoxe non acredita que eso é así. Digamos, a nivel do 67, 68, pois que íamos defender a liberdade, porque non nos podíamos manifestar, porque non nos podíamos reunir, porque non podíamos ler o que nos queríamos, porque non podíamos ver todo o cine que queríamos, non? Os concertos, a música, desde logo, xogaron un papel. Voces Ceibes, importantísimo, Zeca Afonso, eran lugares en donde non había que pedir permiso para xuntar, para ir, o sea, quen organizaban, claro que teñan que pedir permiso para organizalos. Nos conciertos tipo de Raimón, Raimón claramente militante en todo isto, quero decir, foi un concierto político, foi moi importante para Voces Ceibes e para todo o que significou. As proclamas ali, con certo cuidado, pero as proclamas que facía Raimón e os que estaban un pouco con el, que logo estaban ligados á nova canción galega, pois realmente foron moi importantes, foi unha eclosión de liberdade. Cando Raimond decía non, diguen non, que lo explotaba, porque estábamos dicindo diguen non a todo. A familia, non decíamos familia patriarcal, pero estábamos das familias hasta a coronilla, digamos, a suxeición as familias, ao réxime, ao goberno, a Franco, a todo que se puxera por diante, non? Sí. Claro, que había tan poucos espacios de liberdade de onde se poidera facer un mínimo espacio de que se poidera falar outra cousa, de liberdade, era realmente moi importante. Perfectamente a salida se podía montar o cisco e as carreiras típicas, que agora pode ser que nos dé un pouco de risa, pero non era risa ningunha, non era risa ningunha que te mallaran, nin que te detiveran, xa non te digo que te colleran con panfletos ou que te abrira un expediente na universidade e te sancionaran con multas ou con mandarte para Quinto Pimiento, como mandaron
a xente. O ideario estaba, digamos, en ese momento estaba clarísimo que era acabar co franquismo, que era a orixe de todo que estaba a pasar, da falta, o que decíamos de democracia, aunque a democracia non era o que se valoraba. Máis que democracia, de liberdade. Non había tanta reivindicación do que era a democracia, senón de liberdade, non? E entonces, claro, todo moi unido, evidentemente, xa a posicionamientos tamén de clase, non? Sobre todo, claro, moi imbuídos polo marxismo e, polo tanto, pois a componente de clase era fundamental. Empecé a coñecer movementos cristiáns preocupados, non? Así, con preocupación polo que estaba a suceder. Dentro da GEC había un ambiente político, digamos, se respiraban aires evidentemente antifranquistas, en ese sentido, non? Digamos, era unha plataforma moi interesante desde o punto de vista político, porque tiña de alguna maneira o paraugas da Igrexa, non? Entón, podías te reunir con máis liberdade que se for un grupo subversivo sin máis. Existía a DEGA un tempo antes, non? A Asociación Democrática de Estudantes Galegos, na que había xente que eran da GEC e xente que non era da GEC. Entonces, sí defendíamos eso e a libertad de asociarnos, entonces, pues, outro tipo de sindicato, ¿no? Era así no que estábamos, básicamente, ¿no? Si en ese momento non había así demasiadas mulleres, eu coido que todo o tema do 67, 68, foi un xermolo importante. Foi como que logo permitiu un agromar cousas, unha eclosión. Todas as manifestacións, os peches e tal, claro, foronse sumando máis xente de facultades e tamén había máis mulleres. Primeiro hubo un problema, unha asamblea que non permitiron na Facultade de Ciencias, entón, bueno, hubo unha serie de represión por esa asamblea, no, estudiantil, de que non se podía celebrar. Entón, quer dizer, despois do que pasou aí en Ciencias, viñemos para a Historia. E a partir de aí decidiuse que se facía un peche na facultade, non? E, bueno, digo, votáronos. E logo continuamos formando couso, porque logo foi un semipeche na Facultade de Medicina, digo semipeche porque durou pouco tempo, e ali entraron a votarnos tamén, de unha maneira moi clara. E ali, carai, deron de carai. Aí, digamos, unha explosión, non? Como se estuveran unha ola presión, non? Se destapa a pota e salen unhas enerxías que estaban aí. E por que esas enerxías? Bueno, pois porque as mulleres estábamos desexosas de, digamos, loitar tamén, pero, digamos, reivindicar. Por que? Pois porque coñecíamos a subalternidade tamén nos partidos de esquerda, non? Que tarefas fan eles e que tarefas fan elas, que postos ocupan eles, que postos ocupan elas. Entón, todo isto, ainda que non estivera verbalizado con un pensamento formal, a vivencia estaba aí, non? E entón, de feito, pois é eso, un tiro de salida e empezando no 76 empezamos a organizar a Asociación Galega da Muller. Se legaliza no 77, pero, digamos, o que todos os prolegómenos empezan no 76, lembro perfectamente, porque máis hai núcleos de mulleres de Vigo, de Vilagarcía, de Pontevedra, de Ourense, de Lugo, de Coruña, de Santiago. Bueno, lembro tamén que as primeiras asambleas que organizamos, lembro a de Santiago, que era onde eu vivía e estaba, que eran moi numerosas, moi numerosas. Facíamos en facultades, lóxicamente, eran os espazos máis fáciles de conseguir, de estar e de... pois había moitos tíos, especialmente da CNT, que querían entrar nas asambleas, non? Dicen, non, son asambleas de mulleres. Non, pero eso é dividir, sí, dividamos todo, que xa que dividir. Vamos a falar nós do que queremos e como queremos, non? E a Asociación Galega da Muller sí que nace como convocación explícita desde o principio para cuestionar o ser muller da tradición. O sea, para levantar e desapalancar todo eso. Non queremos eso e queremos outra cousa, non? Nos chamaron asesinas, nos correron as cobazos, porcas. Claro, sexualidade libre sen normas nin preceitos. Anticonceptivos para non abortar, aborto libre para non morrer. O sea, isto sona exótico, non? E dices, arrea. Pero os anticonceptivos eran ilegales? Sí, eran ilegales. Hasta 82. O
o divorcio, non te podías, estabas encadeado aí, non? Quixeras que non quixeras. Casas e para toda a eternidade. Dices, pero bueno, que é isto? Ao comezo reivindicábamos sexualidade libre, sen normas nin preceitos e tal e cual. Pero non é ata o 79 que demandamos explícitamente liberdade de homosexuais e lesbianas, ainda non, da homosexualidade. Entón, eso foi moi importante. Aí o traballamos, eu creo que ben, dimos unha batalla importante e conseguimos, eu creo que grandes logros, non? Porque o cuestionamento da heterosexualidade normativa é tan beneficioso e valioso para as persoas hetero como para as persoas homosexuais, masculinas ou femeninas, non? E nós non tiñamos nada, pero viñamos todas dunha experiencia previa, no meu caso de un grupo de mulleres de Lugo, e ao chegar a Santiago, bueno, pues en todas as actividades que había, de conferencias, charlas, cine, o que fose, coincidíamos e nos ulíamos polo aspecto, por moitas cousas, pues nos fomos conectando con máis xente, non? Entón foi cando montamos o colectivo feminista independente galego, que era un pouco unha figa daqui. Todo veu a raíz das xornadas de feministas independentes de Granada, que foi cando naceu o feminismo independente coa ruptura cos partidos, non? Entón a nos era o que nos interesaba. E claro, as máis cercanas eran as de Vigo, non? Entón as chamamos para cousas, fixemos conferencias, invitamos a xente a falar, bueno, todo gratis, non díamos un peso, claro, para nada. Bueno, escapando do tradicional, non? De mulleres que militan e teñen aparte pois unha militancia feminista, pero sempre vinculadas a partidos ou a sindicatos, non? E entón nós non queríamos iso, non queríamos romper co padre partido como fose, bueno, xa non chegamos a militar nunca, non? En ningún partido. Por exemplo, fixemos unha exposición de debuxos o título era Como vestía a muller, non? E pedimos colaboración a todas as mestras que coñecíamos, tanto no rural como no urbano, non? Logo, despois, outra vez, tivemos a boa idea de reventar un pleno municipal. Entonces nos fomos ao Concello, era aberto, non había problema, pero nos íbamos pertrechadas de todo, levábamos matasoegras, perdón das ogras, confeti, de todo tipo, cousas de todo tipo para montar algunhas, e non sei que non nos deixaban. Era para denunciar pues, o trato nos calabozos municipais, ás mulleres, a unha muller en concreto, non? Que era unha muller que roubara e estaba ali, pero o trato era totalmente misóxino, non? Había xente de todo tipo e coincidimos con unhas mulleres que estaban en loita tamén no seu sindicato da limpeza. E cando viron do que íamos, nos dixeron, pois nos vamos con vos tamén, e, bueno, ampliou o seu grupo, hasta que por fin nos prometeron, se saíamos, que nos deixaban volver a entrar, e non, e houve unha carga policial. E o día seguinte saiu hasta en interviu, dicindo que un grupo de energúmenas o saltara ao pleno municipal de Santiago de Compostela. E, bueno, nós non queremos ser iguais, queremos ser diferentes, o sea, que sexamos homes e mulleres diferentes, a poder ser, no? E insistir en que a nosa loita non está contra os homes, non contra o patriarcado, non? Que non é problema de enfrentamento entre sexos e tal. Logo tamén, claro, íbamos ás xornadas que había en todas partes, en Donostia, fomos ás xornadas de independentes tamén, e aproveitamos para facer acopio de libros, revistas, comprábamos donas en Lluit ou Amazonas, que era a Gretel naquele momento. A mí os profesores sempre decían, tens que ver máis a clase e deixar de loitar tanto. Pero, bueno, é dicir, no fondo decían que sorte ter estas alumnas, porque, claro, na facultade había profesores macheras, por suposto, e un día puxemos un cartel dicindo que tal un profesor pues eso, denigraba as alumnas no encerado e tal. Bueno, pues hubo 5 profesores que se deron por aludidos. Algo pasaba, porque decir, no, isto vai por min, teníamos os nosos informadores de dentro, non? Informadoras,
nos dicen, están negros, porque todo o mundo pensa que por el. Dereito era unha facultade máis tradicional, máis conservadora, tanto polos profesores que había, como, bueno, digamos un pouco, incluso con o estudiantado. Cando eu entrei xa existían, por exemplo, os CAF, os comités abertos de facultade, eran organizacións que estaban en cada unha das comités que había en moitas facultades, prácticamente todas, os CAF estaban casi en todas, donde nos reuníamos pois para discutir do día a día da facultade, quero dicir, desde calquer problema con algún cátedro, con tal, pero bueno, tamén dentro de que era crear movemento estudantil, crear rebeldía, crear loitar por melloras sociales, loitar por liberdades. E eu xa me integrei desde primeiro xa nos CAF e xa nos grupos de mulleres moi pouco tempo despois, porque o feminismo sí que me interesaba moito. E bueno, daquela recordo pois movementos importantes que nós entendíamos que eran movementos moi importantes, por exemplo, o movemento anti-OTAN, o movemento antimilitarista, reuníamonos en todas as facultades tiñamos, e despois tiñamos unha coordinadora que era a que nos reuníamos, creo recordar que era unha vez cada 15 días ou algo así, na facultade de Historia, que normalmente nos reuníamos ali, donde se poña pois un poquiño en común o que decía cada facultade para crear un movemento estudantil. Bueno, eu personalmente estaba nos grupos de mulleres, máis próxima que evidentemente a Asociación Galega da Muller, no meu caso en concreto, aprendimos moito desas mulleres, e ademais con moito respeto, porque elas viviran unha época, se nós vivíamos unha época donde había que enfrentarse, pero non tiñas en principio, unha represión social tal, elas sí que a tiveron. Recordo do aborto, que provocaba un gran escándalo social na Alameda, as pancartas do aborto nas facultades, por suposto, a forza que intentábamos facer, bueno, eu creo que esa foi unha das reivindicacións máis fortes en un momento dado, incluso autoinculparnos, porque queríamos que o aborto fora libre, entonces autoinculpáramos nos moitas mulleres, como se o hubiéramos abortado alguna vez, para intentar crear unha presión e ter sobre todo unha proxección social. Bueno, nosotros decidimos facer unha revista que en realidad eran as páxinas ali grampadas, non? Pois era un pouco para difundir un pouco denuncias, para chamar e para escribir cousas, non o que chegou despois a ser Andaina, non? E, bueno, creo que é importante Andaina por varias razones. Primeiro, porque nos obligou a escribir, a poñer por escrito un pouco o que viña pasando no feminismo en Galicia. Faltarán cousas, que duda cabe, pero, desde logo, calquera persona que quera estudiar e interesarse polo feminismo en Galicia ten que entrar en Andaina, ten que ler Andaina. Pois en ese número 0 se dá noticia da primeira comisión de mulleres lesbianas, non de lesbianismo, lesbianas na Asociación Galega da Muller. Serviu para demostrar, porque moitas veces se dice, claro, cando ves todo cheo de homes, todo pirolos, non? En instituciones, en revistas, en academias, non, é que non hai mulleres que queran, que non hai mulleres. Mira, aquí hai mulleres que escribiron ao máximo nivel de cantidad de cousas, non tes máis que repasar, desde astronomía pasando, vamos, por matemáticas, seguindo por crítica literaria, en fin, hai mulleres que escriben. Serviu para vencer moitas resistencias, porque as mulleres somos bastante reacias a escribir, a inveterada grafía de mulleres, non? Non sei, os homes, non quero faltarlle a nadie, pero sempre se prestan a escribir rapidamente de calquera cousa, saiban ou non saiban, cuidado. E as mulleres, mesmo sabendo, non sei se serei capaz, vencer esas resistencias, que é importante. Eu creo que Andaina serviu tamén para eso, non?
E a Saia, pois, pretendía ser pretendía, e foi o que fixo, non? Como unha canle de expresión do feminismo independente, que despois revertiu na Festa da Palabra. E que quería ser a Saia? Pois eso, pois unha canle para vehicular todo eso do que nós pensábamos que debía saber a xente, e que había outros feminismos, que todos son válidos, por suposto, e todos se complementan, pero nós non queríamos que se confundise co dependente. Pois nada, con nosos medios, porque non tiñamos ni... Bueno, no segundo número xa entrou Margarita Ledo na maquetación, pero no primeiro non, o primeiro... Bueno, e aparte que os subvencionábamos nós mesmas, cos nosos medios, non? Que non era nada. Pero bueno, tiñamos apoio das maiores. Pero sí. E decidimos facer unha especie de bueno, tiña 4 follas, realmente era pequena, non? Pero todo o mundo colaborou. Aí, Camino Noia, María Xosé, Carmen Blanco, Ana Romani. Foi a primeira vez que Ana Romani publicou un poema, nese primeiro, no número 0. E había, pois, eso, crítica de cine, había poesía bastante tamén. A Saia, bueno, o máis gracioso foi buscar o nome, porque nos reímos todo o que nos deu a gana e máis, non? Porque, claro, non era un nome como moi reivindicativo, pero a nos gustounos, non? Por a forma de vestir, por exemplo, xa. Éramos as das saias longas. Sí. A nanina de hoxe non ten moito que ver con aquela nanina, pero non a sinto allea a min. E esa capacidade de cuestionarte as cousas. Coido que iso é importante, non? Logo, pois evidentemente veo que decía, non? A importancia, digamos, da solidaridade, de traballar en grupo, iso coido que é moi importante. Por un lado, bueno, pois tamén atreverte a enfrentarte a unha serie de cousas, coñecer o que é un pouco pois esa solidaridade que falabas con xente, de a forza que dá o grupo, de estar en contacto con outra xente, non quedarte co primeiro que te digan, non? Cuido que desa experiencia e iso te acompaña sempre. Na miña profesión creo que me ve moi ben para ir contestando cousas. Pero bueno, na vida é así, non? De ver, non? E non creer si máis que hai muros que intraspasables, non? Bueno, sempre hai algunha forma máis ou menos, non? Bueno, son período de formación, afortunadamente fun deixando eso atrás, aínda que aí aprendín, digo, moitas cousas, e sobre todo aprendizaxes importantes de organización e traballo colectivo, de eso de ser quen, de traballar colectivamente, non? Eu creo que é un aprendizaxe moi valioso, e tamén moi valioso a disconformidade coa sociedade, aínda cos cambios de formas, coa disidencia, estar máis ben sempre no lado, digamos, nas marxes, Mira, lembranzas moitas. Eu espero que queden nas miñas alumnas. E creo que en algunhas sí. Bueno, estou pensando en Bárbara, en Navia, que foron alumnas miñas en Boimorto, na ESO. E, desde logo, noto, cando as veixo nas concentracións, que algo queda aí. Quero pensar que os meus anos, con todos os erros que seguramente teño cometido, evidentemente a todos os niveis, quero pensar que sigo sendo unha rebelde. E espero non deixar de selo. Pensando, eu, agora, na cantidad de problemas mentales en moita xente nova e moi nova, non? Que ten moito que ver con un enorme individualismo e convivir en soedade, e nosotros, eu creo que a loita axudou a ventilar moitos problemas que seguramente, se non, eso seguro, non? Quer dizer que xuntarse colectivamente, facer cousas en común, eso te axuda moito a resolver problemas que hoxe en día, pois, hai pouca, eu non vou a decir que non haxa actividade social, política,
cultural, haina, pero probablemente en menor grado ou menos visible ou do que entonces, porque tamén seguramente, bueno, hai xente que pensa que a sociedade é mellor, máis vivible, sin duda é máis vivible en algunhas cousas, en outras eu creo que non.